pois a sensación siguen sendo como as destes días atrás moi boas sensacións a xente sigue ilusionada sabemos, saben E sabemos que mañá podemos dar un paso adiante importante. Sabemos que nos enfrontamos a un rival que non vai a ser nada fácil, un rival bastante físico que loita os 90 minutos con moitísima intensidade e ritmo, como fixeron outro día no seu partido ante a Hungría, de feito xogaron a a segunda parte con inferioridade numérica, con 10 xogadores e lle plantaron cara moi seriamente a a Hungría. O meu equipo, pois, o vexo moi ben. O outro día, pois, fomos un rival moi sólido, que en ataque dominamos moitos registros do, do xogo ante un rival replegado, que a nivel defensivo estivemos moi ben. Os cambios que, que entraron dende o banquillo, pois, mantiveron ese ritmo do, do xogo. Eh, esperemos que mañán, eh, teñamos cero confianzas, co equipo siga igual, eh, como che dixen, poder chegar á última xornada con posibilidades de poder conseguir algo histórico para o noso fútbol. En como non darlle as gracias ao xuventude de Cambados por cedernos estas magníficas instalacións. Eh, maña Baltar vai a, a registrar unha, unha moi boa entrada, esperemos que respondan e estamos seguros como, como na fase na fase inicial fora do campeonato de, de España e eh, que, que sexan claves.